chovía. As plantas estaban todas secas. Os árboles estaban todos secos. Os animales estaban sedentos. As froitas estaban todas secas. A xente tiña moita sede. De repente, do árbol da chuvia que estaba seco desde facía moito tempo, caeu no gota. As persoas colleron esa gota e plantaron, e así sucesivamente foron nacendo árboles. E empezou a chover. E formouse un grande diluvio que inundou toda a cidade. Entonces esa cidade convertiuse nunha cidade asolagada. E os cidadáns decidiron talar as árboles. Entón a auga volveu ao seu rego. E desde aquel entón a xente protexe a árbore da chuvia para que non houbese nin sequías nin inundacións. Esta cidade chamase Hernani Torres. Chámome Lucía, teño 9 anos e vivo en Vilovizo. Eu chámome Caio, teño 9 anos e vivo na Ragaña. Chámome Ara, teño 6 anos e vivo en Torres. Chámome Fátima, teño 11 anos e vivo en Goiás. Chámome Iván, teño 11 anos e vivo